servicio de mantemento do chou en Ourense, os compañeros de Ferrovial que fan o servicio de mantemento levan 50 xornadas de folga. Xa tivemos distintas xuntanzas ca empresa, pero a empresa en ningún momento tivo intención real de negociar. Sempre foron unhas xuntanzas por cumplir o trámite, basicamente, entendemos nós. Dende a Federación de Industria, o pasado venres estuvo nunha asamblea cos traballadores o secretario nacional, Tupi, e decidimos dar apoio, o sea, a nivel nacional ao conflicto. Vamos a intentar estender o conflicto por todo o país, espallalo por todo o país para que todo o país saiba que tipo de empresa é Ferrovial, que coido que xa se sabía, pero para que o saiba todavía máis. Lembrar que teño entendido que Ferrovial ten na Galiza 1.500 traballadores, dos cuales hai en algunhas empresas que por sorte para os traballadores hai representación do sindicato da CIGA, e o vindeiro mércores vamos a ter unha mobilización de solidaridade cos compañeros e compañeras. Entendemos que tamén queremos meter en este conflicto a xerencia, porque entendemos que a xerencia do Hospital de Ourense está mirando para outro lado. Xa fixemos un peche para que nos recibira, tivemos unha xuntanza co novo xerente, con Xulio Comesaña, e comprometeuse a mediar, pero de momento non temos noticias de ningún tipo e vamos a tirar por aí, porque queremos espallar o conflicto o máximo posible para darlle unha saída, porque logo de 50 xornadas de folga entendemos que xa van sendo horas de que a empresa nos tome en serio, se sente a negociar e academos algunha solución, que a solución, as nosas reivindicacións que non as dixen, son ben simples. Solo pedimos unha compensación por traballar as fines de semana e pedimos que se remate ca discriminación laboral, perdón, ca discriminación salarial que hai con respecto a outros centros. Sabemos que o centro de Verín, que está xestionado por a mesma empresa e a xerencia é a mesma, no plus de toxicidade cobran un 35% e nós cobramos un 25%. E tamén pedimos un aumento de persoal para as fines de semana e para as noites, porque só se queda un compañeiro para todo o complexo de Ourense, que como todos ben sabedes é moitísimo máis grande que o de Verín, por exemplo, e incluso teñen que facer servizos en Piñor. Nada máis, solo pedir a toda a cidadanía e a toda a militancia da CIGA e demais que o 18 nos apoyen, porque entendemos que a loita é importante para o sindicato e para toda a clase traballadora galega, porque nos estamos xugando moito en este conflicto.